Que, amigo, o de sempre, non? Anís del mono. Se pensaban que non podía haber chistes peores que este, están equivocados. ¡Hala! Este non estivo nada mal, Hoxe, quer Galicia... Nacionalismo. Avellán. Higiene. Humor inteligente. Mecanografía. A sueca. Só dendo o optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Mira, Lois, mira que lle mandaron a axudante de asistente da miña secretaria. Buah, tío, que marronazo. 7 días en Malta, deben de pensar que me sobra o tempo. E a gastos pagos, ainda por riba humillando. Ainda por riba me din que leva a muller siquera. Deben de pensar que son paro. Ala, insultando, que non perden ocasión de faltarche o respeto. Vaya sentuza. Burócratas de merda, que vas a hacer? Terei que ir. Sei que vai preparar unha xuntanza de subsecretarios de turismo. Por as axudas á produción de sangría, non? Home, claro, exacto. Vaya vidiña que temos. Isto non hai canatura. Adiante. Moi boas. Pase. Grazas. A ver, conte. Segundo teño entendido, o seu foi unha neglixencia médica. Sí, un caso gravísimo. Xa, e que foi o que lle fixeron? Pois mire, eu tiña a cabeza antes mirando para diante, agora tiño mirando para as costas. Xa, sí que parece grave, non? Un caso gravísimo. Pero estou eu pensando, sexamos sensatos. Dígame. Non poñería vostede a chaqueta do revés? Ai, é que coas presas de sair do hospital a mellor... Pare, vostede foi ao hospital, Sí, non? por un callo nun pé. Xa, e cando vostede chegou ao hospital, era listo, expelido, inteligente, vamos, normal. Ou era idiota perdido como é agora? Idiota perdido. Pois ben, imos poñer que era listo. Tácticas de abogado, seinas todas. Imos coller unha indemnización de agárrate que hai curvas, xa verá. Entón non quita a chaqueta? Non, amigo, non. Ímola deixar así por un tempo, porque aquí hai caso. Aquí hai caso. Ben por aí parte de aí, sí. Cuidado, espacio. Perfecto, moi ben. Doutores, a operación foi un éxito. É a primeira vez que se vai no mundo unha operación deste tipo. Un sextuple trasplante. Son vostedes unhas auténticas eminencias. Grazas. Esa casa estamos rematando. Felicidades, doutor. No, felicidades a vostede que é un verdadeiro profesional, sí, señor. O que pasa que, bueno, isto máis que unha operación xa foi algo histórico, histórico. E non cometemos ningún fallo. É verdade, Oye, por favor, doutora, pode alcanzarme un móvil que debe estar por aí, que deixei. Está preto, que se escoite por aí. Si non está cerca, Sí, a ver se te lo oigo. Espera, no. Pois non a topo, O meu móvil está dentro del. Que me dis? Ei? Pero que meteu o móvil aí, home? Non me digas que era o teu móvil. Eu confundino con marcapasos, home. É que claro, os teléfonos os fan tan modernos agora que é imposible distinguilo. Confundixe o meu móvil con marcapasos. Pois a chamada é importante que ha de ser miña prima de Constantinopla, que faje o agora. Claro, home, non hai problema. Abrimos e listo. Veña. Outra vez. Apenas, estábamos na casa, ver? O buraco de Avellán. Ole, pa, eu quedéme no nivel 5. Xa, porque ti non tes hecho de superación, tostolla. Por qué? Eu prefiero disfrutar da vida e non engancharme a paraísos artificiais como faz ti, Betty.
Pasa, miserias pubescentes. Aquí andamos. Aquí, matando tempo. Matando tempo. Pois non tiñades que estar na escola. Estamos no recreo. No recreo. Meus tempos aproveitábamos no recreo para chuspir os tolleitos e máis tralle perlas aos trolebuses. E non andamos con merda esta dos videoxogos. Ia romper a cabeza tía con a sucona. Pero que faz por aí? Estamos pequísimos ao nivel 8, nano. O nivel 8, pero que linguaxe marxista é esa? Iso que vos ensinan en educación para a cidadanía, non? Eso en Soria xa estamos peor que en Cuba. Mira que chorba. Parece la jaca de Terry. Hola. Hola, coleguita. Mira, vas que ter unha pulmonía, Estou afeito ao ferrío. No meu país vai peor tempo no verán que aquí no inverno. Eso por curiosidade, reina de las nieves. Cal é o seu país? Suecia. Unha sueca. Sí, viñen estudiar a cultura galega cunha beca Erasmus. Estou buscando un piso para compartir. Toma xa! Pois teño o que necesitas, estás de sorte. Pasa para cá. Que sorte! Isto é o que dicides vos? Chegar e ancher. Mira, feito espelida, Xa fala moito mellor o galego que os alcaldes da Coruña. Estás me dicindo que me vas a subir o dobre do aluguer porque lle botaches gasoil á caldeira. Que podo facer eu? Son cousas dos mouros. Tanta guerra, anda petróleo polas nubes. Cousas da macroeconomía mundial. Ti non te rompa a cabeza. Pero non podo pagar o dobre de aluguer. Pero vamos a ver, muller. Podías compartir o piso cunha amiguita, un estudiante ou algo así. Só os meses de inverno, para sufagar os gastos de calefacción. Pero o piso moi pequeno, só ten un cuarto. Moi pequeno, moi pequeno. E logo para que queres máis dun cuarto? Mellor. Podíades dormir xuntas, así edes estar máis quentiñas. Non sei, Avellán. A mí gusta meter a miña intimidade, facer o que me petes e que ninguén me mire. E onde vou atopar eu alguén de confianza coa que me sinta cómoda? Avante, avante. Inga Vanessa. Estou convencido de que os ides levar ás 1000 maravillas. Hola. E cando estou na casa, o que máis me gusta é limpar e facer a comida. Cociño moi ben. Comeza a gustarme a idea de ter compañeira de piso. Moi ben. Pero teño que advertirte que se cadra teño un costume que o mellor a ti non che gusta. Fumas? Non é iso. É que me gusta andar respira pola casa. Pero tamén teño un costume que se cadra a ti non che gusta. A guerra de almofadas. Gracias, señor. Gracias. Este é o jalpón, ves? Todo de ladrillo vista máis duralita. E por que escollestes estes materiais? Porque vai ser. Porque o ladrillo é frío e o duralita é quente. E así consegues un grado de temperatura ideal. Moi enxeñoso. Sí. E este somier bello? Ese é o balado. Os mellores son chos de aluminio, que non soltan tanto ferruxe como os outros. Cantas cousas aprendín hoxe. Na facultade non me falaron destes aspectos da cultura galega. É lá de que te falaron. Das pallozas, dos carros dos bois, as lareiras, as dornas... Tonterías. Donde vai que iso non se usa aquí en Galicia? Donde vai? A universidade está anquilosada no pasado. A menos máis que falan de cousas que xa non se usan para nada. Como as pirámides. Sempre un parque, o volveron a partida con Castolla. Veña, ala. Podo acompañarte? É que teño moito interese en coñecer os costumes da mocidade galega. Sí, non sei, ti mesma, guai. Gratas por todo. Nada. Fostes moi amables. Nada, neniña, cando queiras, veña. Tápate. Abur, Buril. Ala, a ver como ves. Nada, xente curiosa esta sueca, Uf, mira, viches que interese tiña pola Aurorita. Eu gustaría a min saber de que fan os teitos alá nos Alpes, Os Alpes non están en Suecia, están en Suiza. Bueno, a mí tanto me ten, home. Todos os sitios eses que teñen neve son todos iguais. Suiza, Suecia, Austria... Pero en Austria non hai neve, animal. E ti que sabes?
Ti viches aos canguros chimpando por riba da neve algunha vez? É un canguro. Ah, hola, Inga. Hola, Bellán. Mire cantas cousas interesantes merquei. Unhas cunchas dos Vieira que serven tanto de sinceiros como de xabroneiras como para facer música. Ale, xa que non estás. Mire a ver que lle parece isto. Ah, unha tixola. Sí, pero con burratos. Nunca vira nada parecido. Que interese pode ter unha tixola con burratos? Asar castañas. Oh, que inteligentes. E o mellor de todo. Un tallo. Sí, ten un deseño maravilloso, tan económico e simple. Isto era o que usábamos os galegos hai moitos anos para sentarnos, antes de que chegara a silla. De feito, nós non tiñamos palabra para dicir silla. Como ve, somos un pobo atrasado. Non como os suecos, que ben se ve que teñen unha cultura superior. Interesa a cultura sueca. Moito. E que é o que máis interesa da miña cultura? Bueno, os meus referentes son cinematográficos. Oh, Bergman. Non, maiormente Alfredo Landa. Iso? Oh, fixo moitas películas de temática sueca nos anos dourados do cine español. Non como ese trampalleiro de Almodóvar, que non fai máis que maricalladas e películas de mulleres todas. Que interesante. Gustaríame ver unha desas películas españolas de temática sueca. Pois se cabra teño unha casa, unha videocasete, e podemos facer unha sesión cinematográfica. Pero non podo. Teño que catalogar todo isto. E unha copiña de licor café? Mestura nun só produto as ventaxas do aguardente e do café. Emborracha e espabila ao mesmo tempo. Grazas, pero non bebo alcohol. É vostede moi amable. Noutra ocasión, tal vez. Oíu, señor Raposo. E ainda por riba di que non bebe. Que foi daquel pobo vikingo, borracho e pendenciero. Imos verse polo menos se pon en pelotas, como prometera. E sobre todo, a reutilización de materiais e utensilios como as cunchas de vierra, as bañeiras vellas e os sominetes. Señor, espionaxe industrial. Hola, periquita. Avellán. Sorprendida. É que teño un pouco de presa por facer as maletas. Se perdo o avión a Madrid, non vou coller a tempo trasbordo a Paraguai. Faga favor de despedirme de Vanessa. Paraguai. Ou seña que despois de esquilmar os galegos vas chucharlle o sangue ao conde Drácula. Non entendo de que me fala, Avellán. Falo isto. Espionaxe industrial. Desde cando sabes? Pensabas que podías enganarme a mí tamén. Desde o principio. Souben que non erras como os demais. Como soubeches? Sempre tiven ollos para ti. Espiábate por este burato feito na parede. Un burato na parede? O enxeño dos galegos non parra de sorprenderme. Partes meu corazón, Inga. Tiña tantas esperanzas postas en ti. Dime unha cousa. Por que o fixeches? Por cartos? Non. Por patriotismo. Os suecos temos unha sociedade avanzada, liberal e tolerante, cuns níveis de prosperidade envexáveis. Pero carecemos de imaginación para os inventos tecnolóxicos. Claro, e por eso ides polo mundo roubándolle os povos os seus deseños tercermundistas pro voso catálogo de Ikea. Pode que non me creas, pero daría o que fose por inventar o chisqueiro ou descubrir os múltiples usos dunha cuncha dos Vieira. Non te apures. Na cadea está el tempo dabondo para buscarlle utilidade a esos obxetos que tens. Todo é negociable. Somos almas e melgas, Avellán. Fuxamos xuntos. Ti e máis eu
Sí, pois dous. Imposible. Avellán é incorruptible. Ademais, a chamei a policía. Este corpo pode ser teu. Vou facer a maleta. Agora veño. Sueca. E aquí onde chamaron para poñer unha denuncia? Non de ninguna maneira. Sí, axentes. Este pervertido estaba espiándome por ese burraco da parede. Intentou forzarme. Non lle faga ningún caso. Tipos como a ti son os que nos fan quedar mal en Europa. Pero a non se decata que se está facendo a sueca. Ni sueca ni sueco, tira para diante. Pero, vamos. Inga! Inga! Inga ni gunga. A verdade é que estes suecos fan unhas cousas bárbaras. É moi ben de prezo, Mira que barata teñen a oralita de cores. As tisouras para castañas. No tronco de madeira. Moito mellor que as illas que non fan máis que ocupar sitio. E os somieres para pechar as fincas. Mira, todos de aluminio, Unha maravilla. A ver cando facemos nos algo así. Ai, sí, nos. Espera sentada. Bueno, filliña, voume, que teño que facer a comida. Ala, ta loguiño. Estúpidas. Só ti máis eu sabemos a verdade, señor Raposo. Ás veces penso que sería da miña vida se marchara con aquela sueca pérfida e sensual. Quimeras. Pedalea. A vida segue, señor Raposo. No primeiro semestre deste ano están aí os datos. A ver, teñen todo como unha patena, chiquillo. Ai, che a diferencia aquí coa casa da porcona. E hasta a madeira parece roble americano, polo menos. Non dixo máis nada. Bueno, vou decir unha cousiña solamente. Voto de menos aquí unha persona moi importantísima, E seguro que usted, señor presidente, sabe de quen estou falando. Voto de menos a Manuel Salguiro. ¿Ves? Arrea, chiquillo, que me deu sentido. Arrea. Nota se ven que ten usted escueliña, que ten usted o graduado escolar. Bueno, por dito esto, non dixo máis nada. Solo vou saludar a todos e gracias por escoitarme nestes intres. A Revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Gracias. Vai un chistiño sobre galegos, pero moi simpático. Vai un galego, Paco, vai pola rúa todo triste. El atópase con Manolo e dille Manolo: pero Paco, onde vas con esa cara de funeral? Paco dille: verás, é que perdín o can e non o dou atopado. Pois pongo un anuncio no periódico. Non sexas animal, coño. O can é listo, pero aínda non sabe ler. Moi gracioso, verdade? Pois sí, os galegos temoslle moito amor aos animais e ás veces perdemos a razón. Pero sigan rindo que algún día chorarán. Toma, Costolla, bebe un pouquiño máis. Non, Betty, que eu xa privei moito. Pois bebe un pouquiño máis, Costolla, que isto non lle pode facer mal a ninguén. Non, Betty, que me sinto moi mal. Pois por iso mesmo, Costolla. Se te bebes disto, vas te sentir mellor, controla. Sí? Claro. Bueno, pois trae, que isto non lle pode facer mal a ninguén, verdade? Como mola a xente que sabe cando bebe o suficiente sabe retirarse a tempo. Está bueno. Os xiareiros deste equipo teñen sona de ser os máis duros de Galicia. Os rivais sempre veñen con medo a este campo pola gran presión que fan os xiareiros. De seguido, un sketch clásico. Que ben. Que pasa aquí? Nada, cariño, nada, que vai pasar, nada. Estou aquí co
Co meu irmán. O teu irmán? Sí, de toda a vida, sí. Sabes que pasa? Que estamos moi unidos desde pequerrechos, pequenos. Eu non sabía que tiveses un irmán. Pois sí, xa ves. Árbore que medra. Pois encantado, Mira, ti, que eu non sabía nada desta rama da familia. Quedarás cear, non? Home, pois sí. Ui, que parvo. Esquecín o viño no coche. Baixo por ele e veño decantado. Vale. A ver, temos que disimular. Porque creo que somos irmáns. Esto non pode volver a pasar. Hai que controlarse, ¡Hala, veña! ¡Dalle para diante! Sí. Efectivamente. Carai. Mira ti que cousas, Eu tanto tempo querendo facerche iso, agora chega o teu irmán e ala. O que a familia, Bueno, pues ya está. Después de instaladas estas placas de poliespán extendido de efecto polifiliénico, pues ya tenemos el trabajo niquelado y podemos comprobar que cualquiera puede hacer en su casa un búnker, pues mismo en el jardín. Hoy en día, con las herramientas actuales, eso está chupado. Oi, que pena que non tuveras a oficina lá en Berlín, porque me fixeron a mí unha chapuza ali, non había por onde collela. E ainda por riba, os que me cobraron, A culpa é toda por pagarlles, burro. Home, por Dios, Benitiño, sabes que é o xenocida, sí, pero pajador é o primeiro. Non sei, non lle vexo saída ao búnker, non sei. Palpaciño, porque non te me centras, home, o búnker vale para todo, desde estarnos ali dentro, por Dios, e defendernos dunha bomba atómica desas, hasta estar ali, botar a partida. Ou tamén pa ti, que moi pillabán, cunha moza ali dentro. Vale, que a min me gusta facelo a mole en público, en público. Vale, cada un ten as súas ideas, hoy non me meto. Venga, a ver, un poco de atención, la hostia. A ver si acabamos el trabajo. Bueno, pues una vez que hemos dado ya lo que es la imprimación, dejamos todo preparado para pasarle un par de pasadas bien buenas de nuestra amiga, la lijadora desmochadora trihelicoidal, que no falte nunca en nuestros trabajos. Venga, vamos allá. Y pasándole la lijadora, veréis que la puerta nos va a quedar tersa como las tetas de la Gioconda, oiga. Cago no tipo de Cristo, que dixo da Gioconda? Non sei, non deixades escoitar, non sei, non... Bueno, os calados por falar vos máis que el, home. Deixade explicar como se fai o búnker, que é algo que nos interesa a todos nós. Saber facer o búnker. Vale. Bueno, y ahora después de todo esto solo nos queda comprobar que la puerta funciona, es decir, que abre y cierra correctamente. Y lo vamos a probar, cómo no, metiéndonos adentro. Vamos allá. Arrema la centella para Vasco dar vanjongadas. ¿Qué tal fuera, se me oye? Eu aquí non sabe, maldito cousa, vas a Pois eu o deixaba aí para sempre. Que bonito é empaledar, verdade? Lembran a miña xuventude, empaledábamos a todo o mundo. Unha palede, unha porta, onde fose, a empaledar. Oye, aí falaches, Abridme, cabrones, abridme que aquí huele a guarrás. Eu tampouco vale nada, macho. Para mí facemos como di Jackie Chan, deixámoslo aquí ao carallo. Vamos a mandar unha queimada a Chernobyl. Unha queimada. Aí falaches, Bueno, amigos, pues ya lo habéis visto. Fácil, ¿no? Pues claro que sí. Pero tened siempre en cuenta, cuando acabéis vuestro búnker, de comprobar que la puerta se puede abrir de dentro, por si acaso. ¡Hala, venga! Hasta el próximo programa. ¡Opa! Pero mira que simpáticos son estes. Este ya se vai gostar máis que a mí. Mira, me veixes así, Mira, poño os contos, estou aquí perdendo tempo. E tiña Becerra da Corte berrando, e poñome distraídos. Estes da televisión acaban comigo. Parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa.
Mira, Balcona, sabes que che dixo? Que xa que teño aquí a desbrozadora e teño este pequeniño tempo muerto, vou facer a depilación brasileira. Pero que depilación brasileira, ni que depilación... Ti toleaches. E vos que vas facer? Botar desodorante? Ou lavar a pasear todos os días? Ti non hai que eras, Mira, ti por hoy non er miña nai para mandar en min. Faz o que me dé a gana. Ai, fai, o que che dé a gana, eu non mando en ti. Alá ti con a tua conciencia. Por mira para min. Se calma, se que necesitabas, Ves? Ainda me falta a outra mitad. Cando xa todos pensábamos que estes chistes fáciles estaban desterrados desta nosa canle para sempre, tivemos que aturalos unha vez máis. Que vergonza, que despropósito. Ata a semana que ven. Oye, abrime, cabrones, que aquí dentro huele a guarrá. Realmente foi unha operación histórica. Discreto, non cometemos ningún fallo. Digo xa, iso última vez. No ríais, joder, la hostia, que de verdad que huele. ¿Qué me dice, señor Keitana? Keitana. Hala, venga, hasta el próximo programa. ¡Aupa!